Había dous rapaces que eran máis maiores que a min, o sea que me levaban 7 ou 8 anos. E aqueles rapaces a veces facíanos unhas trasteadas de 1000 demonios. Levábanos, íbamos pola carretera, e levábanos por un camiño que estaba todo coberto de toxos. Eu era pequena, éramos 2 nenas e 3 nenos. E levábanos por aquel círculo. E pois berrábanos, aí ven o zorro, aí ven o lobo, nos con medo, corríamos. Dios mío, facíanos as trasgadas de 1000 demonios. E despois, o sea que no noso pueblo chegaba a carretera ao lado do colegio. Ya había uns coches antigos que facían a línea, empezaban a facer a línea de Porto Marín a Lugo. Non andaban nada. Iban cargados arriba de xente, ya abaixo, tiñan unha escaleira para subir a xente para arriba, ya abaixo eran moi pequenos. Bueno, e como iban tan despacio, e era unha costa para arriba, subían, nos enganchábamonos á escaleira, hasta cerca do colegio, tirábamonos en marcha, fíjate. Hasta que nosos pais deron coa historia. Nos podemos matar, a verdade, eh?